Hai agora 25 anos nacía o Bosque de Colón, un pintoresco espazo natural que logrou unir Poio cos Estados Unidos. O proxecto naceu na mente de John Harrison McElroy, que por un azar do destino veu traballar a España. O ano 1992 estaba a piques de rematar. El pretendía conmemorar o 500 aniversario do descubrimento de América e, en canto coñeceu Galicia, tivo a idea. Conocimos lo bello que es Galicia y también mi papá notó que el clima de aquí es muy parecido al clima del norte de California. Luego, cuando venía el aniversario de los 500 años del viaje de Colón, él estuvo pensando qué es lo que se podría hacer para marcar esa fecha tan importante y se acordó del clima de aquí y pensó que tal vez se podría poner un árbol del suelo de América en el suelo de Galicia. Durante 3 anos, John traballou intensamente para facer realidade o seu soño, erguer en Galicia un bosque típicamente californiano. Comezou a recadar fondos, reuniu un grupo de mozos voluntarios e ademais contou coa colaboración dos veciños de Poio. Os comuneiros da parroquia de San Xoán cedéronlle 2 hectáreas de terreo. O seu ambicioso proxecto foi debatido no Congreso e no Senado dos Estados Unidos, o impulso final que o Bosque de Colón precisaba. Les pareció un gesto súper apropiado y que querían hacer un enlace con el pueblo de España, con estos árboles del Nuevo Mundo que crecen en el suelo de Galicia. O daquela presidente Bush asinou unha resolución coa que por fin se materializaba o soño de John. Hoxe, el foi recibido no Parlamento de Galicia. En Poio Mentres deronse cita a algúns daqueles 25 mozos chegados dos Estados Unidos que participaron na plantación das 550 secuoias vermellas californianas. Unha delas era Dana Leopold. Foi increíble, eu pensaba que ia ser unha competición e dicíame como vou gañar esta viaxe. Decidiron que viñésemos rapaces de vilas que levasen o nome de Colón. Eu vivo nun condado que se chama Colombers, entón tive moita menos competencia e acabei gañando a viaxe, comentaba Dana esta mañá en Poio. Ela participou na plantación con 15 anos, hoxe lembraba para Canal Rías Baixas aqueles días. Cold and rainy. Facía frío e chovía, lembra entre gargalladas Dana. Tiñamos medo de caer para abaixo porque o terreo tiña moito desnivel. Aquel era difícil de imaginar que as secuoias ia medrar tanto porque eran moi pequenas. Plantámolas canda outros mozos españois. Facía moito frío e chovía, pero podíamos ver o mar dende alá arriba, non como agora que as árbores son enormes. Hoxe, 25 anos despois, Dana recoñece que unha parte delas sempre estará en Poio, un sentimento que de seguro se estende a todos os mozos que colaboraron na plantación. As raíces das secuoias atoparon en Poio e nos seus corazóns un lugar no que sempre ficar.